facer a comida, todo, a lavar. Nós o domingo, por exemplo, unha iba a misa, éramos 4. Unha iba a misa, os outros iban a lavar unha pociña de rodillas, os outros iban á erva, con 2 vacas, co carro, traían para toda a semana. E o outro facía a comida, era o que había. E nada de televisión, ao domingo sí. Ao domingo pola tarde, entón deixábamos, había un trociño de un camiño, uns camiños, e neses camiños, pois, íbamos xogar. Aos domingos á tarde, pero por lo menos ás 6 da tarde, como moito, despois xa para a casa. Era o que había. Abuela, ti como vos duchabades? Nunha tina de zinc. Metíamonos ali, na tina de zinc, e duchábamonos. Todos os días, mamá, como éramos, claro, tiñamos que andábamos pola terra, tomos e todo. Mamá metíanos, bueno, cando a mamá era niños, xa non. Pero metíamonos naquela tina e duchábamos, como podíamos ali. Cando era verano, puñamos ali fora, pero non había agua, non había traídos de agua na casa, había que ir á fonte, co balde na cabeza, esas cousas. E agora facíamos cestas de erva, como esa cesta que aí eu traía na cabeza, pero sin man. E facíamos a redondinha, a ver cal era que quedaba máis ben feita. Era o que había. Tiñades calefacción? Que va, que va. Na lareira. Bueno, na lareira. Nunha lareira. Bueno, nós despois, cando eu empecé a ser un pouquinho máis grande, tiñamos unha cociña de ferro. Que empezaron a vir unhas cociñas de ferro blancas, de porcelana, e tiñamos unha cociña daquelas, que era un lujo daquela, unha cociña daquela. Pero iso xa cando eu era chaval, xa non cando iba ao colegio. E ao colegio, sí, que ao colegio, mamá, cando viñamos ao colegio, o primeiro que nos facía facer era os deberes. Primeiro os deberes, e non estudiamos porque non quixemos, iso podo dicirlo. Éramos moi pobres, pero a escola nunca nos faltou un día, jamás. E se non íbamos, cateábamos. E que máis saber? Algo veranillo. Bueno, pois, despois de comer, tiñas que ir a coller as piñas, non? Dixeras. Iso xa cando era máis grande, mamá facía mirar as piñas. E unha vez, iso xa era, bueno, teria 15 anos. Fomos aí ao Conchido, non sei se sabedes onde é, o Larache, cerca de Larache, que se chama o Conchido. E eu perdín 30 pesetas. 30 pesetas, lavei os pés e deixei-nos ali nunha posta, e quedaron ali. Menuda tunda que le dei, madre mía. E despois fixeronme jabear nos pinos da tarde, eu non subía nada porque era gordiña, era moi parada. E os pinos despois trouxeron umas 30 pesetas á casa. Pero aquela parida xa nin quero que estaba da tierra. Era o que había. A ver, que queres máis, claro. Como era a escola, a maestra? A profesora era boa, chamábase Doña Angustia. E o marido Sergio. Doña Angustia. Bueno, Doña Angustia. Era moi boa persoa. Bueno, eu tamén fui a unha escola de moi pequeniños, con 4 anos aí a escola, pero antes non E ti non estabaste mal? Eu era moi trágica. E tiña unha carteira, eu tiña unha carteira de cartón, e tiña un jalo pintado. E dicíame, a ver, rompa a carteira, os outros nenos que van por ali. E iba eu a coller, pum, contra a pared, rompía. Era mala. E como se trataban os profesores? De usted ou de ti? Sí, sempre. Había máis respeto, tiñas que estar máis calada. Hombre, e non podías dicir, espera que che vou, ou xe irei, ou non me dá a gana, ou non fago. Non. Eu iso ainda non lle consinto hoxe a miña merda. Ou xe vou, ou espera. Non. Cando se manda unha cousa, hai que facerla. E despois sentas con lloro para que a Ana. Pero cando un manda, hai que atender ao que manda. Ou polo menos a mí enseñaron aquí. E á tarde dábache tempo a facer os deberes e máis aí con bois, non? Home, dábame tempo a ir por bois, a facer os deberes, a xogar un pouquinho, pola semana xa non. Xa non me daba tempo porque había que andar o tempo xusto, e a axudar a facer as comidas. Eu tiña unha irmán, e facíamos a comida como cadraba, non iba máis ben, iba máis mal.
Ibades en carros e así, por camiños de terra, non como ahora. Sempre por camiños de terra, sempre con cestas, non había nada. Sempre con cestas, non había... Non nos tiñamos ni para carretillas. Que eu, acórdame que cerramos un cacho de muro así polo quinteiro, nós chamamos de quinteiro, todo non sei. Eu subín as cestas, a área toda na cabeza con unha cesta. E agora non teño máis que decir, porque non digo máis. A ver, alguén lle quere facer unha pregunta á señora? A boa. A ver, que é o que quero preguntar? Ti, dime. A ver, Diego, levántate. Diego, levántate. No, aí. A ver... Dime, cariño, dime. Como se iba por ese camiño? Como? Había moito cruce... Andando. O camiño estaba máis limpio que están agora. Agora non se pasa. Pero antiguamente sí estaba moi limpio. Porque se rozaban todos os barquiños e non se podía ir coller a froba, por exemplo, ao que non era teu, o pico, o froco, como queira chamar. Non se podía, pero o camiño estaba limpio, pero era de terra. Levántate. Había teles. Había? Non había nada, filliño. Había unhas zapatillas de cordón, e había unhas botillas, e uns toquiños de pau. Aburrimento, non? Non había tele, non había play. A radio, Como xogabades? a radio tampouco. Coa imaginación. Claro, con a mitad razón. Sabes a que xogaban? Mira, a muñeca lucía, o lipe, así con pau, pum, o lipe, a saltar corda, o tres enraya, a cuadradito, má que erra, E despois a saltar a corda e xogando máis. Sí, a donde vas? E falar parvada. A ver, siéntate. Siéntate. De que había juguetes. Mira, espera, tienes que facer o esforzo de falar ben alto. Ven aquí e pregunta, porque non son capaz de poñer os micros, fala en alto así. Espera, Diego, pregunta. Se había juguetes naquella época. Mira, eu sendo moi nena tuve xoguetes, sendo moi nena, porque me criei en Laraches. E ali si deron xoguetes, pero despois, mamá non era porque fora rica. Eu criei-me ali porque mamá era ali a ama de llaves, levaba ali muitísimos anos. E entón eu criei-me ali, eu si tiña xoguetes. Pero que tipo de xoguete? Pero tiña, por exemplo, cando viñan os reis, tiña nunha habitación unha muñeca. Unha muñeca destas que choran. De cartón. Non. De cartón. No outro lado, un vestido. No outro lado, carbón, porque era mala. No outro lado, pero non eran de chocolate como de agora, de comer. carbón. Era o que había. Pero despois xa non máis nada. Despois xa dei de Larache e xa todo foi un pouco no resto. Vale, a ver, aquí hai outro neno que vai a preguntar. Pregunta, cariño. Como bebían? Vivíamos por unha tacilla ou por un vaso. Era unha taza de porcelana. Como? Unha taza de Porcelana. A fonte. Ti non sabes o que é unha fonte? Pois entón vamos a libro de lado. Andando. Claro, No, pero para esto había comido de ella venía. No, ella viene ahora. a ver, Pregunta. ¿Habían caballos de madera? No, nada. Pero pregúntale tamén para que escoiten eles. No. ¿Habían caballos de madera de balancín? No. Cando eu era moi nena, no. A ver, Santi, levántate. Si gritas desde aí, claro, se non tienes que ser alto, hablar alto. No, de pie. ¿Cómo era a paisaje do colegio? A paisaxe do colegio era onde está agora o bar de Maruja de Lixo. Era terra e unha casa pegada na carretera.
David, levanta, grita. Como é a roupa aquela? A roupa, pois era, mira, as sábanas da cama, cando rompían polo medio, os colchóns eran de follatos. Sabes que son os follatos que te sentas no medio? Eso que se saca as espigas, sabes? Pois aquí non sacábanse así e facíanse follatos, e facíanse os colchóns. E despois a roupa, cando che rompía un pantalón ou un vestido, pois puñalle un trociño, un remendo, como agora rompenos. E daquela puñalle un remendo para que non se mirara. E as sábanas igual, encabezábanse moi ben encabezadinhas e así se dormían. E os follatos despois, ao fin de semana, lavábanse, puñanse ao sol, lavaban o colchón. Levaban o colchón e puñanse ali, era o que había, non había outra cousa. Daniel. Naquela época xogaban os cubos de Rubik. Nada, non sei o que é. Ainda hoxe non sei o que é o cubo de Rubik. A ver, Antía. Ah, pois mira, teño 75 anos. Pois haberá Pero xa que... 65. Ah, bueno, Menos. vale. Mais que 65. Joel, levántate alto, alto. Antes que traballos había. Traballos que había. Traballos tamén a plantar os pinos pola costa de San Adrián con piocha e na dea. Despois, máis tarde, xa traballei na Fontesa. Xa estaba casada. Xa choveu. Moitas gracias, aboa. Pois agora, de seguido, vai falar Naides. Eu xa estudei neste cole, non había pabellón. Perdona un momento, a ver, sabedes que non hai megafonía, que non se escoita, entón temos que estar moi caladiños. Eu quería facer, porque está estropeada, hai que mercar unha nova. Mira, eu quería facer unha pregunta, boa, antes de que empece a falar a mamá de Laura. Antes non había cines nin discotecas, entón, como namoraban, como coñecían os novios? No camiño. No camiño. No camiño. Esas cousas que digo eu. Como facían as súas amistades? Pois mira, as amistades, así no dormimos, no civil, xuntábanos despois cando éramos máis chavalines, ao cine, ao baile, ou ás discotecas, ou nos camiños, xuntábanos chavales e chavalas, e ali falábamos. Que se cantaba, Cantábamos, bailábamos, xogábamos. era a festa que había. Era moi bonito, ademais había un compañerismo que agora non hai. Quero preguntarle, para que se imaginen ben, a escola era unha casa, non? Unha casa de madeira. Ben, en a mesma casa había unha parte para as nenas e outra para os nenos. No. Ou eran dos casas diferentes? Esa casa era só para as nenas. Solo para as nenas. E os nenos vivían onde agora, como che digo, sabe a iglesia? Sí. A iglesia, pois a mí era das nenas. Sí. E a dos nenos era máis hacia, metese un pouquinho hacia a casa do monte. Vale, a mestra das nenas era mestra, non? Aí está. E a dos nenos Era un maestro. era maestra. Era un maestro. Vale. O sea, mulleres por un lado e homes por outro. Sí. E sempre dos días, como que e depois chegaban á casa e dicíanlle, o profesor Castejón, e que dicía? Ah, Nada, nada, porque ten manía. A manía vou che dar eu, saca. xa. Iso era o que facían os meus pais. Sí. Os outros, non sei. Bueno. Por aí hai máis tamén. Eu dicirvos que xa estudiei neste cole, hasta desde terceiro, a partir de terceiro, non había moitísimas cousas, non se facían tantas cousas como agora, estábamos todos xa mesturados, pero non había o pabellón feito, os profesores eran moito máis estrictos, non facíamos estas conferencias,
ni nada polo estilo. Non nos sacaban do cole en ningún momento, vos idos de excursións a todos os lados, e daquela non nos deixaban salir do cole. E bueno, era todo máis estricto. Cando se acababa o colexio, salíamos antes, a las 12:30, e eu chegaba a casa, e a miña nai iba a traballar á Ribeira, e eu tiña que chegar ao máis meu irmán, que é un poquinho máis vello, e facer a comida. Chegar, e miña nai deixábanos preparada unhas patacas ou algo, e despois nós ofrecíamos peixe ou o que houbera, ou ovos, o que houbera. E facelo nós, para nós comer, acabar de recoller a mesa, limpiar todo e despois volver ao cole. Volver de vir do cole ás 5:30 da tarde, tiñamos que facer os deberes, o primeiro que nos mandaba facer miña nai eran os deberes, e despois ou se lavaba ou se botaba a lavadora a lavar, que se sabía a lavadora, ou se doblaba a roupa, ou unha tarea que nos tiña era destinada, cada día unha cousa, vale? E despois si, xogábamos un ratiño, pero nada, porque xa era de noite, bueno, usábamos a nosa imaginación, porque o único que había era tele, e só podíamos mirala pois unha hora, ou hora e media como moito, porque non había programas infantiles, non había canales tampouco. Non había canales. Para levantarnos, para encender a tele, tiñamos que levantarnos e tocarlle así co dedo. Iso xa fai o eu. Falo ti tamén. Si, cando a miña nai xa fai o eu. Yo Bueno, tiñamos solamente esa protección e despois os xogos, ao mellor inventábamos os xogos, por exemplo, da televisión, do 1, 2, 3, que ao mellor a vos non vos acorda, pero tiñamos que esconder un ovo ou dous e dicíamos, la tierra redonda se demuestra así, explotábamos os huevos contra a cabeza, ou facíamos tarjetitas, vamos escribindo preguntas para despois dicilas, despois o huevo pico araña tamén, que agora non existe, a rayuela, e había, tanto no colexio como na casa, había épocas para xogar as bolas, para xogar o trompo, había cada mes ou así, por decirlo de alguma maneira, pois nos xogábamos a un xogo diferente. E bueno, había televisión todo o día? Hora e media, xo dixen, como moito, porque non había ni máis canales, ni máis programación infantil. Poñían nos barrios Sésamo aquela hora e media, e punto. Era en color, non? Non, en blanco e negro. E tampouco tiñamos Nintendo, nin Play, nin nada desto. Eso mola. Eso mola. A ver, que máis queredes saber? Aquí alguien quiere ¿Cómo era la comida en esa época? A comida era igual que ahora. Exactamente igual. Solamente que nos, na nevera tiñamos para merendar chouriza, queso. Non había máis nada de chocolates, nin yogures. Só había os yogures, a mí acórdame que miña nai me daba 100 pesetas á semana, xa cando tiña 12 ou 13 anos, e compraba un yogur na tienda. Un yogur, dábame pon yogur, pon cropan, e así, pero fiz unha vez ao mes, a mí. Bueno, e si era moito máis estrita, porque comer non era decir, hoxe non quero isto, non. Había peixe e había que comerlo, era todos os días peixe, unha comida. E a carne 2 veces na semana ou 3. E bueno, despois legumbres, había de todo, había tomates, cebolas, patata. Menos mal. E postre non había. O postre non existía, o postre era a froita.
o que comíamos de posto. Pois iso foi ben. Antes, que monedas eran? Eran euros. No, era pesetas. E había teléfonos móviles. Nin teléfonos móviles, nin teléfonos fijos. Había un teléfono no pueblo que cando se quería chamar a outro sitio, a mí ainda me acorda a ir a este bar de Hipólito e ir chamar a unha tía que tiñamos en Redondela e ir chamar ali. Viu o teléfono cando eu tiña 15 anos, ou 13. No, máis non, 12, 13, 14 anos. A ver, Aarón, sube. A ver, José, dime. Eu nada, porque non traballaba con 15 anos, nin con 14. Pois a dixen, ao trompo, eu xogaba moito cos homes porque me gustaba. E comprara a miña avó unha bicicleta con 6 anos e pasaba a bomba coa bicicleta polos camiños e a facer cross. E gustaba, muñecas tiña poucas, un par delas. Xa que as tiña, pero normaliñas, non choraban, nin dicían nada. Había que botar de imaginación e dicir, e xogar con ela, así como a quen que era a tua filla. E tamén a goma, a corda, que temos xogado tamén, creo que aquí fixeron un ano tamén ese xogo. Por lo menos os puxeron na Casa da Cultura. Pero nada, Canto tempo fai iso? pois canto tempo fai iso? Pois sobre 30 anos. 30 e algo de anos. No Bran, pois no Bran xogar todos os amigos que estaban todos no mesmo barrio, xuntábamos e xogábamos, ou íbamos á playa. A playa tiñamos unha hora cando era o calor moi fuerte, a veces non se deixaban salir por o calor moi fuerte. E despois tiñamos pa aquí Padeirán. Padeirán había, ahora non vos acorda, pero había uns barcos varados aí, parados, feos, os nenos. Fixámoslle os trampolins, o máis alto, o máis pequeno, e tirábamos dali, aprendíamos a nadar ali. Algúns, non todos. Claro. Lo quieren. Anxo. Piscina? No, a piscina Era mar. era playa, non había piscinas, no. Compra. Tamén había moitos animales. Moitísimos. A miña casa acordan incluso a ter vacas, e miña nai, como non quise seguir estudando cando acabei CB, me dixo, ai, non queres estudiar? Pois a traballar. E comprou unha vaca e tiña que muxila todos os días. Porque me dixo, non queres estudiar, vas saber o que é traballar. Dime, guapa. Había calefacción. Tampouco. A calefacción era a cociña de leña. Alexandra. Pero cando íbamos ao recreo, era dentro ou fora? Aquí no cole, se facía o tempo fora, e se non se paga. Pero non tiñamos eses balancíns ni nada, xogábamos no patio, nin tiñamos o pabellón ni nada. Xogabais entonces? Como? A que xogabais? Pois ao que vos dixe, pintábamos no chan unhas rayas, e eu chamaba os cuadraditos cunha pedra e iba saltando, ou a goma. Xogabais tamén? Como? Non sei se foi entonces. Sí. Pues debe ser E a todo pita. tan aburrido, tantos días. Pero íbamos cambiando o xogo. Vale. A pita, ti nunca xogaches a pita, Isabel? Eh? Nunca xogaches a pita? Sí. Pois nós tamén xogábamos a pita. E o escondite que molaba, E que ganaba? o máis listo sempre. A pita o que máis corría. Ahora hay que hablar otros. Había coches antigamente. Se había coches, pois moi pouquiños, Había 4 ou 5 personas co coche. Sabedes quen tiña o coche? O
O pai deste profesor que tendes aquí, que se chamaba Carlos, e facía un pouco de taxista. Porque foi pa fora, no, porque foi pa fora, viu? Era nobleza, era nobleza. Ella Carlos, emigrado. Mira, que cousas non vos deixaban as nenas ou as mulleres facer, solamente as podían facer os homes? Bueno, eu xa non vivín tanto nesa época. Non, porque eu criei-me ao lado onde tiña homes e eu xogaba xa aos vaqueros. Porque claro, tiñas que sentar correctamente, porque era faldas o que levabas, non podías sentarte así como están agora moitos. Tiñas que sentar moi correctamente, poñerte así, eran outras normas, non? Non podías quedar sola con un neno, aunque tuveras 10 anos. Pero bueno, decía, que fas ti con ese home aí solo? Xa era un tema moi tabú. Pero bueno, tampouco non vivín esa época así tan censurada, porque eu xogaba cos nenos, por exemplo, viñan, que miña nai tiña vacas, e miña avó viñan ao leite, ali a nosa casa, e a min acórdame que viñan os veciños a buscar o leite, era o noso momento de estar a xogar. E a que xogábamos? A indios e vaqueros. Como eran as pistolas? Pois as pistolas facían meu pai, que era carpinteiro, con un trozo de madeira que tiña por ali, e facíamos unhas pistolas de madeira, e íbamos por toda a casa, escondíamos, e xogábamos a iso, dábamos así un pouco de imaginación, pero era o que xogaba. Pero bueno, non tampouco era, eu xogaba con nenos, e despois de feito dicía, xoguei a vaqueros e a indios, pois agora temos que xogar comigo a goma. E xogaban sin problema ningún. Tampouco era así, a que vivíamos nunha aldea, non tampouco que estuvera tan censurado. Estabais moi lejos. No colexio? Igual que ahora Laura, exactamente igual. Non. Teño vido a andar moitas veces, porque cando perdíamos un autobús que se quedaba a dormir, como viñamos sempre 5 nenos, esperábamos un polos outros, e se perdía o autobús perdíamos os todos. E viñamos a andar 10-15 minutos, dándolle tal. Que máis? A ver, Había barcos. se había? Barcos. Por suposto. De feito, sabes que? Miña nai, antiguamente, cando quería vender, vendían leña, que ahora non se vende, bueno, si se vende, pero piñas, por exemplo, as piñas vendíanse, levábanse de aquí a Vigo, pois iban hasta Moaña ou hasta Cangas, non, mamá? Ai, no muelle aquí no Santa Cristina, e colían un barco, iban no barco hasta Vigo, e ali vendían as piñas. Sí, había barcos, era un medio de transporte moi importante. Pablo, Había buzóns, no, ali xa nos conocían de todos, sobre todo o carteiro era o veciño, conocían todos os veciños, incluído por os notos. A ver a quen veno dali detrás, quen é? Abraham, dime. Hola, é unha pregunta para vos. Vostede, cando era pequeniña, cantos pares de zapatos? Pois mira, tiña uns zapatiños para salir o domingo. E despois pola semana, uns tocos, ou calquer cousa, ou unhas zapatillas vellas, pero para de zapatos un. Iago, corredoiro. Hola, soy Iago. Teño entendido, non me dixo mi avó, que daquela, a vicera dunha casa, e esas zapatas que tiñas, ou boi. Como? Non te oigo. Antes, ellos que estaban por aí, que decían que a riqueza dunha casa dunha familia medíase nas vacas ou bois que unha familia tiña. A cantidade de... Bueno, non era porque foran ricos, isto eran os capitalistas. Pero nós tiñamos 2 vacas, vaya por Dios, 2 vacas, iso non era ser rico. Pero bueno, se tiñan bois, Tiñamos bois, era porque tiñan fincas, e as fincas eran as que tiñan os cartos, daquelas porque se traballaban as fincas, claro. e vendías o que daban as fincas, e con iso recaudaba diñeiro. Ou, por exemplo, nós tiñamos 2 bois ou 4, tiñamos, por exemplo, 4 bois.
2 para traballar e 2 para ganancia, para traficar Para vender, aprender. Claro, Para aprender a traballar os bois e despois venderlos a outra persona para que supera vender os bois. non vamos moito caro. Supoñemos que gañar diñeiro antes suponía moito máis esforzo, non? Que agora. E agora parece que o diñeiro cae así. Nada, ahora nada. Todo é unha soberbia. Cal é a diferenza? Así que... Madre mía, non xa podo contar, porque iso é inexplicable. A ver, ahora que se coches, que se televisión, que se xogos, que se todos ordenadores, que se... xa non hai máis por mí. Nós daquela nada, éramos todos. Eu, por exemplo, como colegio, hasta que saquei o graduado, como abuelo. Pero hai moitos que non foron, como digo. Os que foron non me gustaba citarlo, pero bueno, a vida era moi distinta. Nos mandan se agora nace Franco, madre mía. Chicos, con este murmullo se megafonemos escoitos, hai que ter que atravesar un poquinho a volver. Vendo un poquinho as dúas sesións de xeracións, que notas de diferencias realmente coa súa época que ves? Pois que agora estamos todos juntos aquí, facemos charlas, vamos de excursión, ao chegar a casa te sentas, a veces tens que poñer a mesa, pones a comida, comes, a veces miras a tele e a miras cando queiras, ou cando podes, tes así actividades, podes ter as actividades que queiras, Que antes non nos había. Non nos levaban a ninguna actividade, o domingo era xuntarte no pueblo cos amigos a xogar ao que, pues, ao fútbol tamén, pero a moitos xogos, e non decir, a que casa toca hoxe ir? Para ir xogar, me aburro, non che daba tempo a aburrirte, porque teus pais tiñante máis ocupado, traballando, e tiñes aquí un huequiño para traballar, o sea, para xogar. Non dicíamos, esto non me gusta, non o quero, verdad, Uxi? Pois é que hai de postre. Vai copiando, xía. Que vas a comer no polo. E non había nada de postre. Cando iba a miña nai por exemplo, a Pontevedra, así nos traía unhas berlinas de crema que sabían, porque as comíamos así de Pascuas en flores. En fin, esas cousas. Non había como, pois me aburro, despois de ter a Wii, a Nintendo, a PSP, hai máis? As bicicletas, la PlayStation, a PlayStation, a Xbox, sí, mira, tendes un montón de xogos, pero non sabedes xogar, la Wii U, casi non sabedes xogar ningún. la PlayStation 4, yo sí. E despois aburrimos, porque sempre é o mismo. E tamén agora hai móviles, cada casa ten unha tele ou dúas, así, Ou tres. hai agua quente, calefacción, hai moito cambio, vamos, destas épocas a... Vamos, que poderías dicir na época da túa nai, non?